Recoller sinaturas e amosar a realidade que se vive na residencia de maiores de Campolongo. Ese é o obxectivo que se marcan os representantes do persoal que traballa neste espazo, que nese queixan da precariedade na que teñen que traballar no seu día a día. Por este motivo, sairán á rúa dende mañá mesmo de 10:30 a 1:30, estarán na Praza da Peregrina dando a coñecer a realidade que se vive nesta residencia e recollendo sinaturas. Y bueno, yo quiero decir que defendamos el derecho de las personas mayores a tener una atención integral de calidad, porque todos y todas vamos a ser mayores en algún momento, y es una pena que esta residencia, que está ubicada en pleno centro urbano de la ciudad, pierda el valor que debería de tener. Nesta mañá enumeraron algunhas das deficiencias coas que conta esta residencia, tales como a planta terceira e cuarta que carecen de toma de oxígeno e de respiración, piden tamén un espazo para a enfermería e unha sala de estar. Ademais, nesta xornada, estes representantes tamén denunciaron a precariedade laboral dos traballadores. Dende o ano 2012, por mor da Lei de Medidas Temporais imposta polo Goberno da Xunta, amparándose nas dificultades económicas do momento, os traballadores e traballadoras aquendas perderon os dereitos a descanso regulados por convenio, a pesar de que o Goberno se jacta de que a situación económica ha mellorado notablemente, parece non ser conscientes de que o esforzo exixido aos seus traballadores e traballadoras é inviable prolongalo por máis tempo. Exiximos, de novo, a derogación da Lei de Medidas Temporais 1/2012 para paliar o deterioro físico e a presión a que está sometido o persoal. Son 76 os empregados que actualmente traballan nesta residencia. Dende o comité de empresa din que sería necesario incrementar en 14 traballadores máis co fin de cubrir en boas condicións as demandas de atención que requiren os usuarios. E dende este comité tamén critican a falta de veracidade do conselleiro nesta materia. Decir que, evidentemente, non lle vamos chamar mentiroso ao conselleiro porque non é a atitude do comité, pero, evidentemente, está moi mal informado. E, polo tanto, que antes de facer declaracións e máis en sede parlamentaria, que se informe ben, que se axuste á realidade. Dende o comité anunciaron que tamén levaron este asunto ante a Fiscalía e a Valedora do Pobo. Agora agardan que a campaña que inician na rúa provoque unha reacción na Consellería co fin de que se destine o investimento necesario para esta residencia de maiores en Campolongo. Esta recollida de sinaturas será enviada directamente ao presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo.